Gracias, señor presidente. En fin, esta cuestión se fue debatida en varias ocasiones en plena en comisión y lo cierto es que merece la pena insistir en que el repago de comedores escolares supone una de las más crueles e insolidarias medidas que las que tenga aprobado el gobierno del Partido Popular. Y eso es decir mucho. Con esta medida, xa se dixou claro en suficientes ocasións, o Partido Popular obrigará a unha familia monoparental con uns ingresos de 1.002 euros a facer fronte ao pago do servicio de comedor, igual unha familia con dous progenitores nas que cada un deles ganen máis de 751 euros. Unha auténtica barbaridade. Nenos e usuarios que terán que pagar o comedor a pesar de ser transportados ou residir a distancias superiores a 2 km. Seita así, o goberno o Partido Popular insiste, teima en presentar esta medida como unha medida equitativa, solidaria e xusta. Cando na práctica o que fai, isto sí que non ten xa comparacións, é rematar co dereito universal á educación básica gratuita. Nada máis e nada menos. O goberno da Xunta obriga a pagar o comedor escolar nos centros públicos e o fai contra toda a comunidade educativa, contra os representantes do profesorado, as asociacións de nais e pais, contra o Consello Escolar de Galicia, na que o propio goberno ten representación. Pero, por si isto non tivera a suficiente gravidade, o goberno galego cobrará polas comidas ás familias precisamente nun momento en que a comida que realizan moitos nenos e moitas nenas en Galicia é o seu único e principal aporte nutritivo da xornada. Se toma esta decisión agora que a sociedade, xa non a alternativa galega de esquerda, a Sociedade Española de Pediatría insiste na existencia de problemas de desnutrición infantil causados polos incrementos dos niveis de pobreza. Cando o 23% da poboación galega está en situación de pobreza e máis de 120.000 persoas en situación de pobreza severa, o propio Instituto Galego de Estadística di que 6 de cada 10 familias galegas chegan con dificultades a fin de mes. Son cifras que permiten a calquera que teña o mínimo de sensibilidade de catarse da grave situación pola que atravesan milleiros e milleiros de familias e nenos e nenas galegas. Ao longo do presente curso, tanto o profesorado como as asociacións de nais e pais teñen constatado nos propios centros de ensino, a PED Escola, o aumento de nenos e nenas que presentan carencias alimentarias. E mesmo confirmouse o feito cada vez máis frecuente de que o xantar que realizan os nenos na escola é a súa única e principal comida. Por iso, a Alternativa Galega de Esquerda presentou unha iniciativa parlamentar dirixida á creación dun plan para a detección de carencias nutricionais na poboación escolar. A pobreza empeza a dar xa graves sinais de alarma nos nosos centros de ensino. E ademais, a pobreza en Occidente tarda en visibilizarse en moitos casos cando xa é tarde, porque moitas veces as familias tentan mesmo disimular as súas propias carencias. E tamén presentamos unha iniciativa para establecer un programa socioalimentario para permitir a apertura dos comedores escolares en verano, de xeito que as persoas con poucos recursos podan acceder a eses servicios en convenio ou en colaboración cos propios concellos. O goberno galego toma medidas que permiten que na práctica coleva seguir o camiño contrario do que deberá facer. Neste sentido, é cruel cos débiles e forte, como sempre, os que necesitan nestes momentos máis axuda. O fai cando a faciana da pobreza comeza a dibuixarse xa nos rostros de moitos nenas e nenos galegos. E por si isto fora delito, e isto sí que xa non ten antecedentes, pon en práctica o decreto de comedores cando aínda non está aprobado, cando ni tan siquiera apareceu no GOGA. Señor conselleiro, vostedes enviaron esta circular aos centros de ensino públicos no que explica como aplicar o decreto de comedor para o curso que ven, cunha nota a pé de página que di: para máis detalles estamos á espera de que se publique no GOGA o novo decreto de comedores. Aplican vostedes as normas antes de aprobar, a súa cual eu creo que non ten antecedentes na historia da democracia. Por iso, para constancia da mesa deste efeito sin precedentes. E ademais incluen unha cuestión que é tremendamente grave neste decreto, e é que van pagar un importe completo, 4,5 euros, ás familias que están fora da área de influencia do centro. Ben, porque se matriculan noutro centro por desbotarse as plazas, cosa que pasa con relativamente frecuencia no seu centro de referencia, ou pola cercanía do posto de traballo dos pais, porque é ali onde viven os seus avós, etc. Ese está o 100%, 4,5.
euros diarios independientemente de sus ingresos, para que luego nos hable de medidas equitativas. ¿Qué va a pasar cuando una familia no pueda pagar la factura del comedor? Ya remato, señor presidente. ¿Qué medidas tienen previstas para este caso con Grande Fiapreira? ¿Qué van a pasar? ¿Qué tienen pensado hacer? ¿Tienen ya tiempo para prever esta circunstancia? Porque en ese momento dijeron que ainda no lo hicieron. Por cierto, las prisas, las que hacía relación antes para sacar de alto decreto, le voy a olvidar qué hacer con los centros de educación especial donde hay niños que fan comida, desayuno, cena, porque están en régimen de internado. Supongo que ahí, si les vayan a hacer pagar el triple de importe que contempla o decreto de comedores, eso vaya a llevar a que en la práctica muchísimos de ellos no lo podrán hacer. ¿Qué tenían pensado hacer con los centros de educación especial? ¿Qué tarifa llevan a tocar? ¿O mismo régimen económico que los demás? Eso os vaya a llevar a la ruina. Ustedes, pues ese binomio Vázquez-Bel, que es una especie de binomio en lo que supongo que empezará o ascendente alemán, en ambos casos, porque están a hacer con esa escuela elitista de echar fuera de servicios básicos elementales, as más las clases comunes y las clases populares. Nada más.